Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a este live, o espazo de entrevistas de Correo Televisión, que tamén poden seguir, xa saben, a través do canal 27 Barbanza e a través de Radio Obradoiro. Hoxe recibimos a Luciano Fariña, conselleiro maior do Consello de Contas, que é o ente que fiscaliza as contas e a xestión económica e financeira das administracións públicas. Señor Fariña, moitísimas grazas por estar hoxe connosco, benvido a Correo Televisión. Moitísimas gracias a vostede por terme invitado. Hoxe quedaba precisamente constituído o Parlamento Galego da novena legislatura. A súa presidenta, Pilar Rojo, pedía un esforzo, apelaba a responsabilidade para que esta sexa, dicía ela, a legislatura da concordia. Non cree vostede que vai estar un pouco complicado? Podera ser que este un pouco complicado, pero eu penso que os dirigentes políticos, en concreto os dirigentes, os portavoceiros do grupo parlamentario e as cabezas visibles dos grupos políticos que ten a presencia no Parlamento serán conscientes da gravedade da situación e coido que non deixarán de aproveitar a posibilidade de acudir a unha concurrencia e a unha cesión recíproca dos respectivos intereses para o ben do país. Tendo en conta como están as cousas, non? O mellor que agradecen os cidadáns, non? Por suposto, coido que espero, eu confío en que sexan sensibles ás inquedanzas que ten a maioría da cidadanía. Pois falemos dunha desas inquedanzas, un asunto de estritísima actualidade que deu moito que falar esta semana e que vai seguir dando que falar, o tema dos desafiuzamentos, o fío desas medidas que aprobaba o Goberno Central, esas primeiras medidas para frear esa oleada de desafiuzamentos que tanto nos preocupa. Medidas que chegan despois de un auténtico clamor social, non? Pola preocupación por milleiros e milleiros de familias. Supoño que concorda vostede comigo en que eran absolutamente necesarias, non? Pois sí, son absolutamente necesarias, aínda que eu coido que debe de facerse algunha pequena distinción. Hai desafiuzamentos como consecuencia de que quen ten arrendada unha vivenda ou un local non satisface a renda, que é o suposto normal de que se ven producindo ao longo do tempo, o arrendatario que non paga a vivenda, que para que está pensado fundamentalmente o proceso de desahucio, de desafiuzamento, e a situación actual na que o que se trata é de botar fora da súa vivenda a aqueles que non poden facer frente ao pago dos prazos de amortización dos préstamos con garantía hipotecaria. Situación que coido que exixe unha atención primordial tendo en conta a evolución económica. Sin esquecer que probablemente as institucións bancarias pois pode ser que tiveran dado con certa alegría nalgún momento anterior os créditos a persoas que probablemente non poderían facer frente a esas. As medidas, hoxe, teño leído hoxe no Boletín Oficial do Estado o decreto a lei polo que se aproban esas medidas e, dende logo, tal como son, pareceme bastante axeitadas para facer frente á situación. Eu espero que poida dar algún resultado e que en este entre de 2 anos de prazo para o goce das viviendas poden algo das medidas definitivas que afronten de verdade a estructura da situación das entidades financeiras respecto a este punto concreto. Falaba vostede de que se deron hipotecas con moitas alegrías. Iso non vai volver, iso acabouse, non? Sí, terminouse, sí, ese período xa rematou. Bueno, falando de outro asunto de actualidade, outro asunto da semana, a folga xeral que tivemos o pasado mércoles, pídolle unha valoración desa xornada de folga convocada polos sindicatos. Eu coido que aí concurreron dúas circunstancias, dúas situacións. Unha folga xeral convocada polos sindicatos e manifestacións que se convocaron en varios países europeos. Penso que hubo un acerto os dirigentes sindicales, penso que se aproveitaron das manifestacións e fixeron as propias, cando non é así, son dos cousas completamente diferentes. E a boa prova delo é a escasa, bueno, eu non diría, a afluencia pequena nas manifestacións da folga e, en cambio, a gran afluencia que houve das manifestacións que non iban na folga. Dende logo, o que parece evidente é que a ciudadanía ten moitas preocupacións e deben de satisfacelas. O que eu penso que non me parece moi axeitado é acudir a esos mecanismos que deben de ser extraordinarios e que, por outra banda, as folgas xerais, como todos sabemos, probablemente quedan fora do marco normal das relacións laborais,
por outra banda, os sindicatos non teñen o protagonismo dos partidos políticos, basta con ler o artigo 7 da Constitución española, pois non é o momento máis axeitado para sacar adiante o país, non é o momento de facer unha rotura das institucións cando necesitamos que a Unión faga a forza. Cree vostede que prexudica esa imaxe dun país en folga, ou unha folga convocada, unha folga xeral, a segunda nun ano, prexudica a imaxe de España no exterior? Pois eu coido que sí, coido que prexudica a imaxe, aínda que, hemos de ser sinceros e realistas, os donos dos mercados financeiros teñen información dabondo sobre a situación e, polo tanto, probablemente moitas veces teñen así a información precisa para eles moito antes que os propios cidadáns, porque teñen xente que está dedicada completamente a obter esa información e a facer os seus propios análisis. En medio de tantos axustes, de tanto paro, cree vostede que imos aprender algo desta crise? Eu coido que sí, eu coido que temos que aprender moitísimas cosas, non? E, dende logo, a capacidade, a necesidade, a reflexión sobre a situación dáme a sensación de que, hoxe en día, xa hai moita xente que pensa que a alegría de anos pasados non se vai a reproducir e que as análisis deben de ser feitas con racionalidade e con rigor. E que, polo tanto, o diñeiro, que non hai que esquecer que a financiación das entidades financeiras provén dos depósitos dos clientes, que en definitiva non son clientes, son acreedores auténticos, porque os depósitos que facemos na banca son pasivo para a banca, se nosotros somos acreedores da banca, pois va a ser xestionado dun xeito moitísimo máis riguroso, e coido que os mecanismos de exixencia de responsabilidade aos administradores das entidades financeiras vaise a facer moito máis riguroso. E, por exemplo, no caso das administracións, vai conseguir a crise que sexan máis rigorosas a hora de gastar? Pois eu coido que sí. Eu coido que sí. Eso está pasando xa ou aínda non? Probablemente non está pasando na medida que debería de pasar. O que sucede tamén é que non podemos esquecerlo, que é moi importante. A xente, cando se lle di que hai que reducir o gasto, dende logo, é o primeiro que fai. Pero cando se lle toca a algún tipo de prestación que lle afecta directamente, entón, eso é outra cousa. E non hai que esquecer que, en definitiva, a financiación das propias necesidades teñen unha medida que é o custo e, por outra banda, a capacidade de esa financiación. Se nós queremos ter moitos dereitos sociais, ou a enseñanza, etc., non temos máis remedio que contribuir axeitadamente. E, polo tanto, ten que existir un equilibrio entre os ingresos e os gastos. Se acudimos sempre a financiación dende fora, eso é insostible. O que pasa é que os cidadáns tamén tiveron moitas noticias ao respecto que as administracións ás veces gastan mal o que de todos, non? Sí, claro que gastan mal o que de todos, pero tampouco temos que ter presente outra cousa, que os políticos saen do pobo. É dicir, non son xente que ven do outro mundo e que chega á terra e di, agora o pobo non está moi contento cos políticos. Pero o que quero decir é que a media é a media da cidadanía. E probablemente quen exixe moito como cidadán da pé, a veces, logo despois, gasta o diñeiro alegremente, e coido que temos exemplos que non son do caso nas cousas. Claro, como el non o paga, é o que hai que ter a conciencia de que o gasto que se contrae, o gasto en que se incurre, ten que ser pagado, satisfeito, porque senón, claro, non se pode financiar. Eu poño un exemplo, por exemplo. Usted pense que neste momento, na Administración Xeral do Estado, a débeda de proyección futura é de 745.000 millóns de euros. Mete medo. Da cal, 704.000 millóns son amortización de prazos de deuda e gastos financeiros. Os gastos financeiros con proyección futura son de 195.000 millóns de euros. E por inversións, o que se debe
son 31.000 millóns de euros aproximadamente. Son cifras. Entón, habría que analizar. Temos esas inversións que se ten financiado dese xeito? Esas inversións son productivas ou non? Pois iso é o tema que hai que analizar. E coido que debe hacerse un esforzo para no futuro non incurrir en gastos que non sean eficientes e que non revolvan o produto da inversión e que non teñan unha volta de producción e de productividade, de riqueza, polo tanto. O pasado 15 de outubro remataba o prazo para que os concellos galegos enviasen ao Consello de Contas as súas contas correspondentes ao exercicio 2011. Chegaron as 315? Non chegaron a 315, pero podolle decir que houbo no prazo legalmente previsto 227. É dicir, o 72... E iso está ben? É pouco, moito? Bueno, é moitísimo, coa experiencia que temos, é moitísimo. 227. A elas debemos engadir 12 ou 14 que foron presentadas en plazo e que teñen defectos, que se son subsanados, considerarase que habrá que se presenten en plazo 227 máis 12 ou 14 máis. Estamos a falar, computamos as que non se teñen presentado en plazo, que en definitiva, dende a data do remate e hoxe é un mes, estamos na orde do 80 e tantos %. A zanahoria e o pau son instrumentos tan bellos como a humanidade. E, polo tanto, aquel que se lle trata de estimular mediante a posibilidade de verse privado de determinadas axudas, non ten máis remedio que acudir á chamada do cumprimento da legalidade. E iso coido que ha sido unha cuestión moi importante. Neste senso, pois non podemos deixar de poñer de manifesto que o decreto que no pasada legislatura aprobou a Xunta de Galicia en relación coa exixencia da rendición de contas para a percepción de subvencións de locais, coido que ha sido unha experiencia moi importante, aínda que de aí extraigamos, poida extraer esa consecuencia de que existe un cumprimento da obligación legal e que entremos nunha senda de inercia coa finalidade de que no sucesivo esta situación aumente e podase incrementar. En todo caso, sí que se avanzou nese sentido, non? Avanzaron moitos concellos, non? Porque era motivo de queixa recorrente hai anos, non? Sí, avanzouse moitísimo e avanzouse tamén porque fai máis de un ano, tamén o Consello de Contas ten un instrumento informático en donde pódese ver a situación da presentación prácticamente hoxe, pois a situación é do día 5 de novembro. Hai un certo decalaxe porque entre a data da recepción e a data da publicación na incorporación á página web como consecuencia da necesidade de avaliar os requisitos se están ou non están. De todos os xeitos é unha información precisa. E claro, con esa situación pódese saber que concellos ou que entidades locais non teñen presentadas as contas e incluso as que teñen presentadas podes acceder á conta de tal xeito que podes ver a execución presupuestaria, etc. Eso é un instrumento moi importante porque eso quere decir que todos os veciños dos demais concellos, dos concellos de alrededor, etc., teñen información sobre eso e, dende logo, os propios veciños respecto á xestión dos seus equipos municipais. Falaba antes de que algún concello chegou a documentación con erros, eso supoño que é algo inevitable. En todo caso, é unha porcentaxe elevada? Non é unha porcentaxe elevada. Non é significativa? Non significativa. Estou a falar que, por exemplo, pois se de 225 e tal, hoxe en este momento hai 12, pois comprenderá que é unha porcentaxe ínfima, vamos. E que tamén diminuiu, supoño, non, nos últimos anos? Por suposto. Ainda que a veces hai dificultades que proveñen moitas veces da mesma falta de familiaridade coa utilización das ferramentas informáticas, que tamén ten unha certa complexidade e tal, e iso fai que o persoal teña que familiarizarse con esas ferramentas e, polo tanto, eu coido que o paso do tempo subsanará esas deficiencias. E no caso das contas da Xunta, aí aprecianse erros ou non? Aí menos? Pois mire usted, probablemente o que no caso das contas da Xunta podemos falar moitas veces de
máis que de irregularidades de puntos de vista, de desenfoques, de criterios que podemos ter certa diferencia conceptual, etc. ¿no? Pero hoi coido cunha administración da categoría da Xunta de Galicia, que realmente non é da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia é o órgano de goberno da comunidade autónoma. Pasa que vulgarízase así, non? Xa ten unha dimensión e un corpo de funcionarios profesionais en donde vamos a chamarle irregularidades nas que algúns poden estar pensando pois non ten cabida prácticamente, non? Porque a xente pois sabe o que fai dende logo son profesionales altamente cualificados e polo tanto pois pode haber pois situacións en donde apúranse os plazos, en algúns momentos fanse cousas que probablemente na pureza da legislación pois poderan non ser moi correctas, pero hai que ter en conta tamén que o xestor está para tratar de solventar as situacións que se lle producen e moitas veces hai que estar na operatividade e, polo tanto, a veces, pois na linde. Pero eso non quere decir que existan infracciones que causen responsabilidade patrimonial. Eu creo que eu coido que eso está moi lonxe, en xeral, da conducta que pode apreciarse a través da examen e a análise das contas da comunidade autónoma. Non cree que os cidadáns poden pensar que tardan moito as contas en chegar ao Consello de Contas? Fai falta realmente tanto tempo nesta era das novas tecnoloxías? Sí, pois a pregunta parece moi axeitada porque eu teño sostido que non fai falta tanto tempo. Si empresas de todos coñecidas que son punteras no mundo españolas teñen que ter preparadas as contas o 30 de marzo para que sexan examinadas polos auditores de contas e ser aprobadas antes do 30 de xunio e ser depositadas no registro mercantil ao longo do mes de xullo, non ten demasiado sentido que as contas públicas teñan que establecese o prazo antes do 15 de outubro. A mí pareceme que ese prazo debe de ser reducido, e sobre todo se comparamos o tamaño e a dimensión en certos aspectos. Pero eso é unha cuestión legislativa, é dicir, exixe unha decida voluntad política, que a vontade política, a vontade expresada dos políticos, sexa a de modificar e actualizar esta situación. Pero estamos no mismo que decíamos, ¿no? Os políticos son xente do povo, que agora están e mañán tampouco non están. Isto é así. É vostede partidario de reformar o mapa municipal e mesmo, eu teño lido por aí que Galicia podería quedar con 50 concellos, que mellor serían suficientes, pero o que pasa é que hai moitas reticencias, non, a eso de fusionar municipios, porque logo hai razóns sentimentais tamén, non, que impiden que esas fusións cheguen a bo porto, non? Como ve vostede este debate que se fala moito del, pero parece que non avanzamos? Bueno, claro, usted me ten feito moitas preguntas que eu non sei se debería de contestar como conseguir. Bueno, o que poida. Pero de todos os xeitos, eu coido que se estamos aquí, estamos para tratar de formar unha opinión racional. E, polo tanto, pois non debo de temer expresar a miña opinión. Eu coido, efectivamente, que hai que levar a cabo unha reestructuración do mapa municipal. Parece que non debe de ter moito sentido que en España existan 8.116 municipios, incluídas as dos cidades autónomas. Si excluímos esas, son 8.114. Usted pense que en Galicia somente hai un municipio de menos de 1.000 habitantes, pero en Castilla y León teñen municipios de 500 habitantes, máis de 500 habitantes, 700 ou 800. É dicir, son insostibles. Hai que ver as cousas como a realidade. E, curiosamente, eu teño estudiado o tema e pódese observar que en Galicia, por exemplo, os municipios que teñen menos de 1.000 habitantes, que son poucos, os ingresos, as subvencións, as transferencias que perciben, transferencias correntes e de capital en términos de contabilidade presupuestaria, orzamentaria, son 3 veces o 300% dos ingresos propios. Quere decirse que por sí mismos non poden vivir. Por lo tanto, coido que debe de hacerse levar a cabo unha revisión seria e fonda de esa situación.
Que debemos de superar algúns obstáculos, por suposto. As empresas nunca son fáciles, pero coido que en beneficio da prestación dos servicios do propio cidadán, claro. E do propio cidadán poderá levarse a cabo unha reestructuración dese tipo. Así, ao mesmo tempo, eu penso que a reestructuración non pode facerse en base a un número de veciños, porque nuns casos exixirá máis veciños e outros menos veciños. Eu coido que deben de combinarse o número de veciños, o número de habitantes, a dimensión territorial e, sobre todo, a dotación de infraestructuras. A combinación destes tres elementos, coido que pode legar así, dese xeito, poderá haber uns municipios que tiveran 20.000 habitantes, outros que tiveran 80.000, outros que tiveran 110.000, por exemplo. Porque o máis importante, coido que o máis importante é eso. Un paso previo poderá ser a creación de mancomunidades de consorcios. Mire, a realidade xa se ten feito en algúns e estas cousas ou se fan ou se deixan de facer. E se non o facemos nós, se non deixamos a un lado esas razóns sentimentais da que falaba eu, que ás veces impiden este tipo de operacións, van a acabar vindo os temidos homes de negro a facelo eles? Pero, bueno, é que iso dos temidos hombres de negro é unha cousa que eu, a verdade, non entendo moi ben, é dicir, os temidos hombres de negro, porque, claro, é dicir, que nós tamén aportamos a Unión Europea, nós somos a cuarta economía da Unión Europea e nosa aportación en fondos comunitarios está aproximadamente no 17%. E, polo tanto, eso que se lle facilita a Grecia, parte noso, Entón, temos que ter a conciencia de que Europa nos pone en condiciones, non, as instituciones europeas, das que nós formamos parte. E, polo tanto, coido que aquí, como en outras cousas, pois hai que ter un pouco de precisión, de rigor nas cousas, non? Eu teño para mí, non sei se debo expresar esta opinión, pero teño para mí que poidera ser que estemos en un treito do camiño no que moitas veces é importante seguir funcionando para seguir pagando, pero non traspasar o límite que impida que paguemos. E, polo tanto, estamos nunha situación. E coido que a nosa forza está en facer un frente común, en ter criterios decididos, rigurosos, para opoñer a situacións que probablemente hoxe xa vemos que poideran ter tamén Alemania. O sea, que non aquí ninguén está libre de situacións adversas, non? E hai moitos concellos en situación de asfixia financeira, esa expresión que se utiliza moitas veces a hora de falar dos municipios. Bueno, no caso de Galicia, digo. Que a cuestión é que entendemos por asfixia financeira, claro, porque é dicir, o que si temos, eu teño feito un cálculo, é dicir, o que eu chamo índice de dependencia financiera. Ese índice de dependencia financiera, o índice de cobertura dos gastos correntes, non? Si estamos en índices de cobertura dos gastos correntes de un 60 e tantos por cento, 70%, é dicir, que os municipios requiren o 70%, o 60%, ou máis do 50% dos seus ingresos propios para cubrir os gastos de funcionamento, que son os gastos de personal e os gastos correntes de bens e servicios, seriamente hai que dudar de súa viabilidade. E, por outra banda, o que sucede é que o endebedamento financeiro dos concellos galegos é moi inferior ao endebedamento financeiro dos concellos do resto de España. Dende logo, como consecuencia daquela situación que describía, de que os concellos de menos habitantes teñen unha cantidade de transferencias que triplica os ingresos propios, ese concellos non teñen endebedamento. Porque non necesitan acudir ao endebedamento porque teñen satisfeitas e cubertas as súas necesidades vía transferencias. Pero isto é un análisis realista. E podemos soster iso porque as transferencias que se fan son recursos dos que se priva a outros. Entón, habrá que analizar a aplicación de esas transferencias é eficiente, é eficaz, eficiente e económica ou non. Porque ao mellor pode ser eficiente, económica e eficaz con unha dimensión distinta, máis ampla. Eso é o que hai que analizar, a meu xuízo. Pero se eu lle pedir unha porcentaxe de concellos que están nunha mala situación, vostede podería dala? Non lle podría dar unha situación, non lle podería dar porque
posibilidades de erro poden ser enormes, non? E, por lo tanto, coido que pode ser, vamos, non me atrevo a darlle unha cifra, nin tan siquiera aproximada, de esa situación. Pero si verías nesa situación concellos tanto grandes como pequenos, non? Sí, tanto grandes como pequenos. Non só os pequenos os que teñen problemas, non? Claro, evidentemente, é dicir, que sucede que o índice de cobertura do gasto de funcionamento é moitísimo máis elevado nos concellos grandes, pero tamén o endebetamento dos concellos grandes é máis elevado que os concellos pequenos, exactamente. E hai un tramo nos concellos entre 15.000, 20.000, 25.000, 30.000 habitantes en que teñen unha situación que é totalmente distinta dos concellos máis pequenos e dos concellos máis grandes. É unha situación que tamén debe de ser obxecto de análise para por que sucede eso, porque, digamos, que rompe ali o equilibrio, a tónica xeral de unha situación dos concellos de Galicia en xeral, non? E que pasa cas deputacións? Cree vostede que son necesarias, que tamén están aí no debate? Claro, o debate das diputacións probablemente ten un matiz de alcance, eu non diría político, senón de partido, probablemente. O que quizá non debe de esquecerse é que a provincia está contenida na Constitución. O Estado divídese territorialmente en municipios, provincias e comunidades autónomas que se establecen. Por lo tanto, a división provincial é unha división territorial constitucionalmente prevista. E di que ao frente das provincias existirán as diputacións u outros organismos semellantes. Organismos semellantes son os cabildos no territorio insular. Por lo tanto, eu teño serias dúbidas acerca de que poda suprimirse sin levar a cabo unha reforma constitucional. Outra cuestión, que é unha cuestión moi distinta, é como debe enfocarse, suposto que deban de permanecer, a función das diputacións. E sobre eso, coido que podería artellarse unha discusión seria e rigurosa tamén desta cuestión para establecer complementariedade probablemente ou acudir a mecanismos de cobertura de situaciones intermedias entre la comunidad autónoma, ámbito territorial, administración territorial, comunidad autónoma, administración territorial, municipio, ¿no? Pero isto, como todas as cousas, hai que ser obxecto de debate. Eu coido que temo que a veces as comisións dos chamados expertos moitas veces son teóricas e deben de estar integradas por un maior número de persoas que teñan un coñecemento práctico do funcionamento real da situación, porque senón coido que quedamos na abstracción, na teoría, pero a falta de concreción na aplicación práctica á realidade. Eu teño lido por aí que o Consello de Contas ten dito ou pensa que gastan demasiado en persoal as deputacións provinciais galegas, en comparación con outras de outros puntos do Estado. Pois mire usted, vamos a ver, eu podo dicir que neste momento, pois, diríamos que está entre un 20 e un 34, entre un 20 e un 30 e tantos por cento, non? E, polo tanto, eso é moito e pouco. Eu coido que o gastar moito e gastar pouco está en función dos servizos que se prestan, fundamentalmente. E, polo tanto, decir de modo xeral, en unha valoración sen ter presentes os datos, que se gastase moito ou gastase pouco, eu sempre digo, a mí non me digan moito ou pouco, dígame canto, porque, en definitiva, se eu sei canto, sí que terei a referencia para poder decir despois se é moito ou pouco. Pero esas afirmacións xerais, gástase moito, teñe moito soldo, gana moito, gana un pouco, moitas veces, pois é unha cuestión, claro, porque eso non é un dato, eso é unha calificación. E, polo tanto, as calificacións, oiga, deixenme que as faga eu, non máis defeitas. Eu coido que moitas veces adolece, precisamente, desos pequenos defectos que debemos de tener a superar en un debate serio e con datos, senón non nos poñemos de acordo. Bueno, falando de supresión de concellos e das deputacións e de recortes e axustes e de como gastar ben e todo iso en definitiva, teme vostede que neste escenario así de tanto axuste se poña enriba da mesa tamén un recorte no propio Consello de Contas? Ou iso está lonxe? Eu non podo darlle unha resposta a esa situación porque non... Non vai depender de vostede tampouco, claro. Non vai depender de nós, non?
E, polo tanto, o que lle podo dicir é que o Consello de Contas está en unha índice de gasto moi baixo, que ten axustado ao máximo as necesidades do gasto, e que incluso nós temos eu defendo que é un organismo que precisamente pola función que cumpre non pode, é dicir, é preferible que non poda chegar a cumplir axeitadamente a súa función como consecuencia de unha escasa necesidade de dotación orzamentaria a que teña recursos en exceso. Por qué? Porque non solamente por ser unha mostra de austeridade, que desta autoridade habería que falar, senón porque cando os recursos son escasos aproveitanse mellor. E, polo tanto, e iso coido que é o que está a pasar no Consello, que se aproveitan axeitadamente os recursos, o persoal do Consello está altamente preparado, eu coido que está altamente preparado, e que si temos que axustarnos o cinto, pois tendremos que axustarnos o cinto, pero pouco queda para axustar o cinto. O que non pode ser, non pode ser, ademais é imposible. E aí están os números, é dicir, a situación está aí. E pensemos por outra banda que o Consello de Contas o que ten un gasto moi importante persoal, porque realmente o seu capital, é dicir, necesita de gastos materiales, tal, pouco, moi pouco. O importante, o capital humano, que é o que ten maior coste, pero que tamén é o que aporta máis valor engadido. Falando de austeridade, insiste Núñez Feijóo en que Galicia é unha das comunidades máis solventes de España. Comparte vostede esa afirmación? Estamos xa rematando a entrevista. Pois sí, efectivamente, por la solvencia entendemos, como coido que debe de entenderse, a posibilidade de afrontar as obrigas que ten, os períodos de pago facelle frente. Dende ese punto de vista, claro que somos unha comunidade solvente. Eu, por as novas que teño, non se vai a acudir ao Fondo de Liquidez Autonómico, e, polo tanto, eso coido que é un botón que mostro significativo, moi significativo, da boa situación financeira. E, por outra banda, tamén nas novas que percibo, que teño, é que non foi rexeitada no mercado financeiros as necesidades de cando acude a poñer en esos mercados a circular préstamos ou empréstitos. E, polo tanto, coido que, dende ese punto de vista, é unha situación que está razoablemente saneada nos tempos que corremos. Non houbo ningunha situación de dilación e de diferemento no pago, pois, por exemplo, aos farmacéuticos, polo gasto farmacéutico. En fin, eu coido que isto que ha dito o presidente, pois coido que está axeitadamente fundamentado, e, por lo tanto, eu, dende logo, non percibo a situación de falencia, non? Coido que é unha situación realmente de solvencia. Os feitos son tozudos, non? Esos están aí, non? Tiña eu moitas máis cuestións polas que preguntarlle, pero quedamos xa sen tempo. Fagolle a última pregunta que é habitual neste espazo de entrevistas, que lle gusta facer no seu tempo libre. Non sei se ten moito ou pouco. Bueno, eu procuro ter pouco tempo libre no senso de que procuro entretenerme moito, non? Chamo entretenimento a toda a ocupación. É dicir, por lo tanto, pois, que teño tempo libre? Pois mira, a mí gustame ler, estar ao día das cousas, é dicir, tuitea tamén. En algunos momentos tuiteo porque teño preocupación por a situación. Procuro actualizarme na miña profesión de inspector de Facenda do Estado, porque isto non se pode nunca deixar e hai que continuar actualizándose. Leo algunhas literatura, procuro estar cos meus amigos e falar con eles, porque tamén é un xeito de falar coa xente, é un xeito de enterarse das cousas que o máis entretenido de todo, porque se vivimos en sociedade, ademais, ao fin do tempo, a familia e os amigos é o máis importante. E iso é o que levamos todos. E dixérome que non baila mal. Bueno, esas son cosas que eu dixen unha vez. Agora fai tempo que non o fago, non? Porque, claro, todos vamos un pouquiño máis mala, pero, bueno, aínda que non teño moito oído, eu teño máis ben orella que oído, pero, bueno, hai que divertirse nesta vida, hai que tomar as cousas con un pouco de alegría, senón isto é moi aburrido, non?
Bueno, pois hoxe temos lo que deixar aquí, pero agardamos que volva a visitarnos a Xiña para falar de todas as cuestións que nos quedaron no tinteiro e de todo o que vaya surxindo, ¿no? Porque está a actualidade bastante complicada. Moitísimas grazas, señor Fariña, por acompañarnos hoxe no Estela, e foi un placer para min recibilo, queda convidado a volver cando queira, por suposto. O placer foi para mí, e agradezolle moito a invitación, e dende logo teña vostede a seguridade de que cando me chamen eu virei encantado. Pois moitas grazas. A todos, grazas por seguirnos tamén unha semana máis en Estelae, falando como sempre, como cada semana, cos protagonistas da actualidade.